No grupo de veciños do Incio hai principiantes O meu trato con internet de momento é cero. e mesmo alumnos que xa son usuarios das redes sociais. Navegamos por Google, por, como se chama este, por Twitter, e por Facebook. Os amigos, para ver os amigos que están fora. O que os une é o interese por estar o día no uso das novas tecnoloxías. Pois hoxe en día eso é unha cousa primordial, o sea, para todos, é unha cousa moi boa que é importantísimo aprendelo, porque todo se manexa hoxe con internet. Estuve en algún curso de iniciación e, bueno, como non o practico moito, pois quería volver a practicar outro pouquiño. Bueno, eu creo que todas as novas tecnologías que son boas para todos, non? Sabéndoas utilizar. Para que os maiores que viven no rural teñan acceso aos beneficios do uso das TIC, a programación do Inlugo percorre a provincia. O que facemos é descentralizar esa formación que ata o momento se estaba dando en Lugo capital para chegala aos concellos, aos veciños que viven no medio rural. Ademais diso, facémolo tamén para unha población maior, para unha población sénior que moitas veces ten máis dificultades para chegarse ás novas tecnoloxías. Diante dos ordenadores, ademais de atreverse coa internet, os maiores do Incio utilizaron os recursos que ofrece a rede para estimular a memoria e previr o deterioro cognitivo.